O albergue de Achaínza no concello de Noia converterase no único do Camiño de Santiago no que os peregrinos poderán asentarse durante 2 noites consecutivas. A novidade chega tras o acordo de colaboración asinado entre o Concello de Noia e a Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago. Este convenio establece un modelo de xestión baseado no voluntariado e sen tarifas fixas. A achega económica será mediante donativo, quedando á vontade dos peregrinos. A posta en funcionamento deste albergue supón un pasiño máis hacia este camiño, este objetivo ao que non estamos dispostos a renunciar. O modelo de explotación deste albergue é cunha asociación que é FIX, que é unha asociación que ten por principio fundamental a hospitalidade. É dicir, non hai unha tarifa de pago, senón que os peregrinos que usan o albergue o que poden contribuir cunha donación absolutamente voluntaria do importe que eles consideren oportuno, se é que se produce. Un dos aspectos a destacar é a posibilidade de dormir 2 noites seguidas, unha excepción pensada para adaptarse á singularidade do camiño da ría de Muros e Noia, que conta con 2 puntos de inicio. Unha característica que realza a hospitalidade e o acollemento. Creo que vai a ser un aspecto moi importante que diferencia de outros camiños, porque era algo que realmente se estaba perdendo, ese sentido de hospitalidade e de acollemento á persoa que ven a facer o camiño. O albergue contará con 25 prazas, repartidas en dormitorios colectivos e unha habitación adaptada, ademais de cociña, lavandería, consignas con chave, xardín e espazo cuberto para bicicletas. Isto xa estaba iniciado fai tempo, non era posible rematalo e, de feito, se estuvo a punto de perder o convenio, porque a asociación estaba xa un pouco cansada de que dende aquí se lle deran largas e é que realmente había detrás un problema estrutural no albergue, que era que este non estaba dotado nin do saneamento nin dos suministros necesarios para o seu funcionamento. A apertura oficial está prevista para a Semana Santa, sempre que rematen a tempo os traballos de conexión á rede de abastecemento. De non ser así, o albergue abrirá a mediados do mes de abril.